Benvidas a un novo directo de Balea Vermella. Mergulladevos connosco no coñecemento científico. Hoxe falamos sobre superbacterias. Comezamos. Hola, Iria, que tal? Hola Javi, ¿qué tal? Moi ben, e ti? Moi ben. Nada, por aquí xa disposta a falar de superbacterias, que ademais soa como a novo universo cinematográfico Marvel, pero en bioloxía, non? Sí, sí. Non, son os novos superviláns, non? Sí, sí. Bueno, pois esta semana hubo novidades en Twitter que vimos por aí que nos mencionaran en Ciencia en Redes. Foi Sí, moi que guai. guai. Sí. Hoxe que hai houbo, ou está habendo, como se non me equivoco, non sei se xa rematou, o evento de Ciencia en Redes, soubémolo a través de Laura Veiga, que, por certo, temos que promocionar aí que ten conta en Patreon para a xente que se queira facer aí suscritora ou, bueno, é un micromecenado, entón, poñemos agora a ligazón para a xente que se queira facer Patreon ou, bueno, que queira darlle cartos aí a Laura para apoiar o proxecto de Pingando. E iso que soubemos de que nos mencionara, neste caso, Rubén Permuy, que é un divulgador galego-catalán, que poderíamos decir, porque na charla decía él que leva, creo que 15 anos xa en Cataluña, levamos a sorpresa de que na súa charla pois mencionou a Balea Vermella como un instrumento de divulgación novidoso en galego nas redes. Hai que decir que, evidentemente, tamén está a xente de Ecos de Xigantes, que son uns tremendos cracks da divulgación, e tamén a camisola, que mola moito, non sei se xa acadou os 100 seguidores, hoxe puña aí que estaba nos 99, estaba aí a piques que faltaba un, e se non, pois a ver se os consigue xa agora ás 9:30, que tamén tiñan directo. Animámosvos a todos a velos e a ese seguidor que lles falta que se suscriba, eh. Non sei onde está Sí, ese sí. seguidor, pero hai alguén que falta por suscribirse á camisola. Pois sí, sí, sí. Nada, vou pillar aquí, que teño por aquí o do Patreon que comentaba de Laura, que, bueno, pois Laura, como sabedes, estivo aquí hai uns directos connosco, falándonos sobre o seu proxecto de Pingando, e a xente que xa o teñen. Ah, Xa os teñen seguidores. os da camisola. Ah, que Ben, guai, xa teñen os 100, pois que moitos guai. parabéns. Parabéns aos colegas da camisola. Nada, iso que tedes aí polo chat é o Patreon de Laura Veiga, do proxecto de Pingando, para a xente que queira mandarlle aí uns cartiños para apoiar o proxecto. E tamén tiñamos que parabenizar aí un compañeiro agora que falábamos de Ecos de Xigantes, que Verdade, sí, sí. o Maquinarias de Darío Lago, pois foi portada da revista Nature en, creo que onte ou antonte, no, foi onte que saiu a noticia. Entón, nada, iso, que moitos parabéns por iso. Vou ler aquí o titular que decía de ciencia, que é o galego Darío Lago na portada de Nature por un novo paso cara a internet cuántica. Bueno, xa, supoño que xa antes de falar connosco xa o falará en Ecos de Xigantes, pero dende aquí mandamos unha mensaxe a Darío que cando queira vir por aquí a falar de internet cuántica está máis que convidadísimo. Sería un placer falar sobre ese tema con el. Sí, sí. É un tema que eu personalmente sona un pouco así a cousa como superfuturista, A Matrix. a Matrix, sí, e a que as máquinas se van revelar e nos van a comer ou algo así, pero estarei moi contenta se gracias a Derio. Porque ademais eu sou unha firme defensora de que é bo que as máquinas se rebelen e nos dominen, porque está claro que non sabemos Non sabemos non sabemos gobernarnos. autoxestionarnos. Ben, pois, nada, iso, moitos parabéns a Darío por esa portada e penso que nada máis. Comentar que iso, que o directo da semana pasada con Diego, Ecodiucu, Naturiza, outro dos membros de Ecos de Xigantes, que o tedes disponible tamén xa no noso YouTube e no iVoox, que
Se tedes a ben tamén, pois suscribirvos a nosa canle de YouTube, pois agradecémolo porque estamos aí tamén intentando deixar o contido e que a xente que non puidera ver os directos aqueles e que se eliminaran de Twitch, pois están aí e hai temas super interesantes con convidados e convidadas top que nos contaron pois un montón de cousas super guais. Nada, tedelo aí polo chat se vos queredes suscribir ou se queredes ver así algún vídeo que vos quede pendente, están aí. E tamén no reservorio de Pod Galego podes atopar aí en formato podcast por se vos interesa tamén. E nada máis. O escoitedes a través de Pod Galego, que ademais galego é unha maneira moi guai de descubrir outros contidos en galego, porque é así como unha especie de mega repositorio, así que vale moita pena, paga moita pena. Di aquí Lofleis que igual se che escoita algo baixo. Sí. Non sei. A ver, igual así mellor. Sí. Decídeme se así mellor ou se lle subo un poquinho o volume, o que se era unha cuestión de posicionamento do micro ou era unha cuestión de volume. Eu penso que igual era o micrófono que estaba así un pouco afastado, pero a min dá a sensación de que se escoita mellor, sí. Vale, pois deixémolo así. Vale, pois nada, dar as grazas tamén á xente que nos comezou a seguir mentres pasou toda esta semana dende o anterior directo. Moitísimas grazas a Roma Brais, a SP Torre 7, BioTCD, Marco Muca, Xoana88, Saboridiña e Bruno Kotska. Moitísimas grazas a toda esta xente que nos comezou a seguir. E recordade... É unha das mansplainers, non? Sí, ten que ser, sí. Bueno, o arroba de Twitter é o mesmo, así que... Iso, que moitísimas grazas a toda a xente que nos comezou a seguir, e se a xente que estades por aí vendo directo ou no chat e demais, se aínda non nos seguides, dadelle aí a seguir, porque estamos intentando que este mes de xuño chegar aos 400. Que, por certo, parabéns tamén ao Recuncho, que despois do outro día conseguiu chegar aos 400 seguidores e xa os sobrepasou. Así que, nada, non sei ti, Iria, como biches outro día o martes, que estivemos, por certo, para que non os saiba, estivemos en Recuncho Gamer, que nos convidou Iago a pasar por ali a falar un pouco de Valea Vermella e tamén a xogar ali. Pois estivo super divertido, a verdade. Iago é un entrevistador fantástico que consigue sacar de casi calquera cousa o tema dos videoxogos, que me pareceu flipante. Despois nada, moi divertido. Eu a verdade é que teño esa manía de suicidarme xogando Bomberman, que teño que superalo. Creo que necesito terapia para as miñas suicidas no Bomberman. Pero aparte de todo ben. Un pouco sí. Pois non, iso, estivo moi ben e moitísimas grazas a Iago polo convite. Estivo moi guai. Mañá penso que ten un directo pois de música que fai el tamén, a xente pode pedir así cancións e tal. Nada, non recordo agora que hora era, pero se non entrade aí en @recunchogamer e seguro que ten a programación el. Debe ser sobre as 9, 9:30, unha cousa así. E sen máis, pois imos pasar xa co tema que 9:30 Pombea, vale, pois sí, por aí. Imos pasar xa co tema que nos ocupa, que, como comentaba ao principio, imos falar sobre superbacterias e temos a unha convidada moi especial que imos saudar xa. Hola. Hola, Andrea, que tal? Hola, Andrea. Hola. Moitísimas grazas por vir a Valea Vermella e por cedernos un pouco do teu tempo. A vos polo convite, que xa sodes uns referentes totais. Bueno, eu penso que a palabra referente quedanos bastante grande, pero é de agradecer que se fale un pouco do que se está facendo en Twitch e en galego. Como decíamos ao principio tamén, pois non sei, Rubén porque lle gusta a Valea Vermella, pero estamos ao mesmo nivel Ecos de Xigantes, a Camisola e toda a xente que fai divulgación en Twitch que son contidos
de moita calidade, hai que dicirlo. A xente de Ecos de Xigantes e a xente da Camisola fai contidos moi chulos e cunha realización que está moi ben, moi conseguida. Nada, vou presentar entón a Andrea, que para quen non o coñeza. Andrea é licenciada en Bioloxía, máster en Biotecnoloxía, realizou a súa tese de doutoramento sobre comunicación bacteriana, a placa dental e as enfermidades orais no grupo de Acuicultura e Biotecnoloxía da Universidade de Santiago de Compostela e, ademais, é unha estupenda divulgadora que participou en iniciativas como o certame FameLab, chegando a ser finalista e que podedes atopala nas redes como Ciencia Miúda, que agora vos vou lanzar aí a ligazón para a xente que queira seguila nas súas redes. Non sei, Andrea, se queres engadir algo desta presentación ou... Non, a verdade é que é unha maravilla que che presenten así. E nada que non sexa certo, Bueno, sí. faise o que se pode, eu creo. Pero bueno, moitas gracias. Pois, nada, iso, cando queiras, Silvia. Sí, digo, mentras buscas a referencia, se queres, pues, a ver, eu, antes que nada, con todo este tema da pandemia, eu creo que hai que empezar polo principio. Eu creo que hai que empezar explicando a diferencia entre virus e bacterias. Porque levamos como ano e medio falando de virus e a min, ás veces, con conversas así con familiares ou con amigos que non son do ámbito biomédico e tal, dame a impresión de que isto, que me parece moi básico, aínda non quedou claro. Pois sí, a verdade é que tes toda a razón. A min gustame empezar as cousas polo principio, porque creo que a veces imos demasiado ao meollo do asunto e as cousas básicas ao final son esenciais para entender todo. De feito, na miña familia, cando empezou a da pandemia, sí que preguntáronme, bueno, ti que se supón que sabes disto, cal é a diferencia entre virus e bacteria? Porque ao mellor a xente que somos máis de ciencias tipo medicina ou bioloxía ou así, temos bastante claro as diferencias, pero a xente de cotiá, pois a verdade é que dalle igual e nunca pensou niso. Entonces, a primeira diferencia, digamos, a gran diferencia, é que aínda os científicos non temos claro se os virus son ou non células. Non sabemos se son, bueno, como non están formados por células, os científicos aínda estamos discutindo se os virus son seres vivos ou non. Porque os virus únicamente están formados por material xenético, que pode ser unha cadena ou dúas de ADN ou de ARN, é unha envolta. Entonces, o virus é a cousa máis simple que hai. En cambio, as bacterias xa son un pouquiño máis complexas e xa están formadas por células. Células de tipo procariota, que son un pouquiño máis sinxelas que as nosas, digamos, pero son células ao fin e ao cabo. Entonces, esa sería a gran diferencia, digamos. De xeito, eso, que os científicos aínda non nos poñemos de acordo se os virus os podemos considerar seres vivos ou non. Eu sempre explico así un pouco de andar por casa como que, corríxeme se digo unha barbaridade, ¿no? Pero como que as bacterias son bechos, son animaliños unicelulares e os virus son unha cousa como intermedia aí, como que non se sabe moi ben se son seres vivos ou non, sequera, non? Son como un virus informático realmente, pero aplicado á natureza. Pois sí, é unha moi boa explicación. Os virus, digamos, son como unha caixiña de información que anda pola natureza, de xeito son parásitos obligados, e se queren reproducir, pois necesitan doutro ser vivo, que fan meten o seu material xenético noutro ser vivo e o obligan, digamos, ou utilizan o seu corpo para reproducirse. En cambio, as bacterias non, as bacterias o máis normal é que elas mesmas poidan facer todas as súas funcións. Entón, esa sería, pois, digamos, outra das grandes diferencias entre virus e bacterias. Di por aquí, por exemplo, Adrián, que para él, por exemplo, non son seres vivos, non son seres vivos no sentido de que carecen de todas as funcións que ten un ser vivo, salvo a función de reproducirse, non? É unha boa cuestión.
É que é bastante peliagudo. Eu creo que a xente que soe traballar con virus adoita a posicionarse de que sí que poden considerarse, e a xente que traballamos máis con bacterias ou con outro tipo de seres vivos, pois que nos costa ver máis esa parte de que... Quen traballa con virus, eu creo que non podemos ser obxectivos, non? O sea, é como os médicos non podemos ser obxectivos cos virus, non nos gusta. O sea, hai unha cousa aí que... E un pouco tamén ao fío disto, non? Centrándonos xa no tema das bacterias, creo que todos temos a impresión, tamén dende fora do ámbito biomédico, non? De que as bacterias son per se negativas, o sea, son como inimigos, non? Dos seres humanos ou dos seres pluricelulares. Entón, tamén me gustaría que explicaras un pouco que funcións beneficiosas poden ter as bacterias para os organismos pluricelulares, que somos nós. Pois sí, a maioría da xente pensa que as bacterias son todas malas, cousa que a mí non me gusta. A ver, a veces é máis fácil explicar as cousas dicindo bacterias boas e bacterias malas. Pero, a ver, as bacterias non son malas por se mesmas. Non van dicir, aquí hai un humano, imos facerlle dano porque aburrímonos. Non, normalmente elas están aí vivindo tranquilamente a súa bola e somos un daño colateral, digamos. As infeccións son un daño secundario. Pero o que dicías, que non todas son malas, o que pasa que eu creo que a xente asocia as bacterias a algo malo, porque a maior parte das investigacións que saen nos periódicos ou nos telediarios ou que a xente coñece están relacionados coa medicina. Entonces sempre asocias avances científicos relacionados con bacterias con curas ou tratamentos. Entón, claro, sempre vas a asociar que a bacteria é o inimigo. Pero a verdade é que as bacterias debemoslle todo, porque o noso planeta é como é gracias ás bacterias, xa que participan nos diferentes ciclos dos elementos, axúdannos a degradar cousas, entonces tamén son boas para o medio ambiente. Por exemplo, nos vertidos químicos, pois hai unhas bacterias que o que fan é degradar eses vertidos, entonces, pois, bueno, tamén as podemos usar para eso. Entonces, teñen, bueno, logo hai un montón nas industrias de alimentación ou, por exemplo, a produción de insulina faise, pois, gracias ás bacterias que utilizanse como biofábricas, digamos. Entonces, as bacterias fan por nós moitísimas cousas, o que pasa que a xente pois non lle chega esa información. E despois tamén nos medios de comunicación moitas veces cando falan de bacterias en positivo, non? Evitan dicir a palabra bacteria, non? E moitas veces falamos de flora intestinal, flora vaginal, non? E esa flora non son plantiñas, nin son floreciñas, son bacterias. Sí, de feito, os microbiólogos odiamos o termo de flora bacteriana ou flora intestinal. Xa é un termo que pasou un pouco a mellor vida, entón, gustanos máis microbiota. Sí, a verdade é que a microbiota está a saber que... Bueno, está bastante de moda, están a sair bastantes libros de divulgación científica sobre a importancia da microbiota e estáse lle dando realmente a importancia que merece, porque, para que os fagas unha idea, creo que o 2% do noso peso é microbiota. Bueno, para que non o sepa, a microbiota é o conxunto de microorganismos que vive con nós no corpo, que está sempre con nós. Poden ser virus, poden ser bacterias, poden ser fungos, poden ser calquer microorganismo, pois pertencería á microbiota. Claro, un 2% de bichiños que son microscópicos, pois é unha barbaridade. Entón, se no noso corpo vive tanto bicho, ten que ser por algo bo. Claro. De feito, hai xente que dice, bueno, así coloquialmente, que nós as persoas que somos superorganismos, porque o papel que xoga a microbiota no noso corpo é esencial, tanto para a nosa saúde física como para a nosa saúde mental, que cada día está lle dando pois máis importancia. Sí, en psiquiatría é todo un tema, incluso como pode influir a microbiota intestinal en estados de ánimo, en reaccións, bueno, que en cousas que teñen que ver coa serotonina, que está un pouco entredito, porque a serotonina circulante non ten por que pasar a barreira hematoencefálica, pero parece que aí hai un equilibrio que
efectivamente sí afecta posiblemente o noso estado de ánimo. Sí, de xeito hai xente que dice que o intestino é o segundo cerebro, entonces existe unha comunicación moi importante entre as bacterias ou a microbiota do intestino, non só coas células nerviosas do intestino, senón tamén co cerebro. Entonces, o que pasa no intestino é importante no cerebro, pero o que pasa no cerebro tamén é importante no intestino. De feito, bueno, pásalle moita xente que cando está nerviosa ou estresada, pois ten diarrea ou estreñimento ou cosas así, eso é debido a esa comunicación bidireccional entre o cerebro e o intestino. A min parece máis fascinante, a verdade. Sí, a verdade é que sí. Estamos dando por aquí un tirón de orellas lingüístico, e aquí as filólogas residentes están nos dicindo que ou menciña ou medicina, pero que non digamos medicina. Vale, perdón, é que eu non sei se eu dixen eu, probablemente eu, porque eu son castelán falante, pero estou intentando mudar pouquiño a pouco, entonces meto moitas palabras en castelán. De todos xeitos é moi típico de mediciña. Sí. Eu, o de mediciña é algo que aínda digo a día de hoxe, así que ou se che vai así, se che vai así un pouco a pinza e tal, o que pasa que sí, é moi típico. Bueno, e agora que estaba falando sobre as cousas boas das bacterias, que eu a mí unha cousa que me gusta moito de Andrea é que ten nas súas charlas e así, que ten como leitmotiv de as bacterias molan, non? Pero tamén é certo que molan algunhas, non? Non é unha cuestión de hai bacterias que poden molar e hai outras bacterias porque, tal e como titulábamos o directo de hoxe sobre superbacterias, queríamos que nos contáramos que é isto das superbacterias que moitas veces se pode escoitar nos medios, que basicamente son bacterias resistentes a antibióticos, non? Entón, por que estas bacterias son resistentes aos antibióticos e que perigo ten? Bueno, primeiro, as bacterias sean boas ou non para os humanos, molan, porque hai algunhas bacterias que son moi peleagudas, pero son, fan cousas moi guais. Aínda que nos podan escarallar. Sí, é como os viláns de Marvel, que son moi interesantes, aínda que non sexan o bo da película, digamos. Pois sí, as superbacterias están a ser un problema. Que conste que non é algo sorprendente, porque Fleming alá cando descubriu a penicilina no século pasado xa advertía de que era algo que podía pasar. Entonces, non nos colle desprevidos, pero bueno, xa sabedes que o ser humano nestas cousas non é moi intelixente. Entonces, como dicías, as superbacterias son bacterias que son resistentes aos antibióticos. Normalmente as superbacterias dícese cando unha bacteria é resistente a máis dun. Hai bacterias que son resistentes a un montón deles, incluso xa hai bacterias que son resistentes a todos. Entonces, o tratamento para estas bacterias pois é un serio problema, porque xa non se sabe como tratar estas infeccións que causan. De feito, creo que a colistina, que é un antibiótico que se garda como último recurso. En plan, que non se soe receitar porque non hai máis antibióticos, non se están atopando antibióticos novos, non sei se porque o custo é moi grande de facer ou simplemente porque na natureza non se atopan dunha forma fácil ou porque pero non se están a atopar. Entonces, os científicos o que estamos a facer é intentar buscar como tratamentos alternativos. Por exemplo, no meu caso, na miña tese, o que intentábamos facer era previr a comunicación bacteriana para previr e non tratar infeccións, digamos, adelantarnos a infección. Por que son perigosas? Bueno, pois porque non as podemos tratar. Claro. Entonces, estánse a producir moitas mortes xa a día de hoxe por
por este tipo de infeccións, creo que son unhas 35.000 anuais en Europa, no mundo, entre 700.000 e 1 millón de mortes solo por infeccións, o cal é unha barbaridade. En Estados Unidos están tendo un problema moi grande con estas cousas, porque ten en conta que sen antibióticos non podemos operarnos, a xente que está en tratamento co cancro tamén corre riscos, a xente que ten o sistema inmune comprometido, pois máis riscos aínda. Bueno, é un problema de saúde pública moi grande, a verdade. Creo que sempre pensamos como antibióticos tratar infeccións, pero moitas veces os antibióticos son tamén para previr infeccións, non? E procedementos como calquera cirurxía serían impensables sen antibióticos, porque as taxas de infección coas nosas propias bacterias que nós mesmos portamos serían altísimas. Incluso, non sei, se algún de vos pasou por algún procedimento odontolóxico sinxelo, é fácil que che den antibióticos para previr calquera historia rara, e de eso antes a xente morría. O sea, a xente morría de flemóns e cosas destas. Claro, que imagínate o mundo sen antibióticos. O sea, quen non tomou antibióticos algunha vez? Claro. Ainda que non, por exemplo, eu tive a sorte de que aínda non me operei nunca na miña vida, cruzamos os dedos para que siga así, pero eu que sei, unhas placas de garganta, sacar as moas do xuízo, eu que sei. Cantas veces tomamos antibióticos? Pois un montón delas. O que pasa que non os valoramos porque pensamos que é algo que está aí, que sempre vai estar aí, e que non corremos ningún risco. Pero claro, a base de tomar este tipo de medicamentos, moita xente non os toma ben, porque non sigue a pauta que lle dicen, eu estou ben, non vou tomar unha semana, deixo os 3 días. Ou, por exemplo, tamén hai moita xente que lle insiste ao médico para que lle dé antibióticos. Entonces, según estiven lendo, pois case a metade dos antibióticos receitados non son adecuados, o cal me parece unha barbaridade. Non tería indicación. E xa foi máis do que é, porque, por exemplo, en pediatría era un auténtico despiporre. O sea, calquera mini febre ou calquera mini cousa dos nenos, que na maior parte das ocasións son víricas, moitas veces dábanse tratamentos antibióticos como prevención que non sabía moi ben de que, porque non vas curar unha viriase con antibióticos, non vas previr nada que o neno en principio non ten. Sí, de feito hai moita xente que aínda a día de hoxe pensa que coa gripe hai que tomar antibióticos, o cal non é certo porque a gripe é unha enfermedade vírica, entonces os antibióticos só valen para as bacterias. E non todos os antibióticos valen para todas as bacterias, porque cada antibiótico ten unha forma de actuar específica, entonces eso tamén hai que telo en conta. Por eso, por exemplo, se a mí me sobra unha caixa de antibióticos, non lla podo dar a outra persoa para que a tome se encontra mal, porque non ten sentido ningún. Claro. É que estaba lendo aquí que, bueno, o que falaches das mortes e demais, é que se estimaba que no ano 2025 moitos dos antibióticos habituais ian ser ineficaces para estas chamadas superbacterias. Claro, que alternativas pode haber a que haxa novos medicamentos, novos antibióticos para loitar contra estas bacterias? Pois vai ser complicado, porque 2025 está aí xa. Claro. Entonces, estamos de feito hai unha supergonorrea que está poñendo en perigo a unha poboación moi importante. Entonces, como alternativas, eu creo que eso, que os investigadores estamos intentando buscar outros mecanismos que non sexan antibióticos, porque aínda, o sea, encontrar antibióticos novos é moi complicado. Aínda así, o máis probable é que volvan a aparecer resistencias. Entonces, a longo prazo, pois tampouco sería unha solución viable. Entonces, por exemplo, creo que un biotecnólogo da Coruña que está en Estados Unidos, que recibe moitos premios, as súas investigacións creo que basanse en utilizar proteínas, que son un tipo de moléculas, para previr as infeccións. Entón, esa sería unha forma de actuar. Outra forma que podemos facer, por exemplo, se a xente está vacinada, pois
dicen que tamén é unha forma de previr as infeccións. Ou, bueno, lavarse moito as mans tamén é algo sinxelo que podemos facer e que evítanse moitas infeccións. Entonces hai cousas que, bueno, que o mellor non parecen trascendentais, pero que se as facemos con responsabilidade individual, que está tan de moda o termo, pois bueno, podemos poñer o noso graniño de arena. Sí, decía aquí Lovelace de supergonorrea como un concepto, a verdade é que dá bastante medo xa o nome. Sí, sí. Sí, é que saíra, non sei, non me acordo cando saiu, pero que era un problema moi serio, porque xa non había ningún antibiótico co que tratar. Claro. Mira, agora que falabas antes do da túa tese, podes contarnos un pouco que é iso da comunicación bacteriana? Ai, sí, encántame este tema. Menos mal, porque senón non había quen acabar a tese, pero bueno. As bacterias, como digo, molan moito porque son capaces de facer cousas que son abraiantes, porque, al fin e ao cabo, as bacterias son seres diminutos, son seres microscópicos que non podemos ver a simple vista, pero poden facer cousas que en principio non deberían. Entonces, a comunicación bacteriana, o que chamamos os científicos como quorum sensing, é un pouco palabro, é un sistema de comunicación que teñen as bacterias, o que fan é empregar unhas moléculas chiquitiñas en vez de palabras. Entonces, o que fan as bacterias é producir este tipo de sinais, de forma que cantas máis bacterias vivan nun lugar, tamén va haber unha concentración maior destes sinais, porque é proporcional. Entonces, por exemplo, se eu non lavo os dentes, cada vez vai haber máis bacterias na miña boca. Como vai haber máis bacterias na miña boca, vai haber máis concentración destes sinais. Cando estes sinais chegan a unha concentración mínima, as bacterias senten que están a vivir nunha comunidade, pasan dun comportamento simple, digamos, a un comportamento de comunidade. É como se pasasen dun comportamento de ser unicelular a un ser pluricelular, o cual a min pareceme fascinante. Entonces, pois, activan os xenes ou desactivan e cambian o seu comportamento. Como as persoas, ti cando estás só, pois non te comportas igual que cando estás en grupo, probablemente. Entonces, pois, as bacterias pois fan esas cousas. Bueno, antes de nada, perdón, Andrea, porque acaba de chegar unha incursión de Relaja los Flaps. Moitas grazas a toda a xente que nos está axudando aí, de que vides de Relaja los Flaps. Benvidas, benvidos. Hola Parasitrol, Marta, moitas Salsa, moitas grazas por a Relaja los Flaps pola raid. Estamos falando con Andrea Muras, que é microbióloga e estamos falando neste momento sobre comunicación bacteriana. Non sei o cacho o no que chegastes, pero, bueno, unha cousa moi chula que estaba comentando Andrea e, como vedes aí na charla, falamos sobre superbacterias e falamos antes sobre iso, que solución se lle pode dar a esa problemática que xa está aquí, porque non é que sexa a vindeira ameaza, que é certo que é así un titular un pouco rechamante, pero xa está aquí, porque antes falamos 2025. Entón, nada. Rapaces. Vale, pois seguimos, entón. Sí, a mí isto da comunicación bacteriana pareceme unha cosa flipante, porque que seres, vou dicir unha obviedade, pero que seres tan simples, precisamente por ser unicelulares, non? Se sean capaz dun comportamento complexo e hasta certo punto, facendo o término un pouco extensivo, pero casi social, non? É como é como moi fascinante. De feito, hai xente que dice que é como unha disciplina máis pequena que se chama sociomicrobioloxía. Entonces, sí que se fala de eso, da sociabilidade das bacterias, o que a mí pareceme increíble. Increíble, digamos, sí, completamente. Que a cooperación é esencial xa neses estadios de vida iniciais.
Sí. De xeito, a historia que a min encántame do quorum sensing é a forma na que se descubriu esta forma de comunicación. Resulta que uns investigadores deronse conta de que había un calamar, o calamar hawaiano, que polas noites producía luz. E o que pasaba era que o calamar vivía en simbiose cunha bacteria que era bioluminiscente. Entonces o calamar era un depredador nocturno. En Hawái os depredadores nocturnos teñen o problema de que a auga é tan clariña e tan pouco profunda que cando hai luna chea a luz da lúa funciona como un foco. Entón, se o depredador vai nadando, a luz daslle no costado e por baixo produce unha sombra, que as presas ven a sombra, entón escapan. Pero o calamar ten uns ocos na cachola, na que polas noites mete o vibrio, entonces a luz que produce o vibrio hacia baixo é exactamente igual a da luna, exactamente a mesma intensidade. Que bo. De forma que o calamar non ten o problema de producir a sombra por baixo del, élle moitísimo máis fácil cazar que o resto de depredadores. Claro. Bueno, agora... Sí. Bueno, está dicindo aquí que o de calamar hawaiano parece como un chiste. Eu iba a facer un chiste a factura da luz, as eléctricas, as bacterias e pasar o perro, pero creo que está feito xa, sen anuncialo. Imos ter que buscar as baterías estas bioluminiscentes para alumear un pouco aquí a casa. Sí, completamente. Sí, eu creo que sí, porque como está a cousa... Pero que realmente son historias fascinantes, o sea, é como... claro que molan, ¿no? O sea, sí. Todo é como de ciencia ficción para min. No, obviamente sí que molan, está claro, sí. Mira, Andrea, e agora que comentabas antes, por exemplo, o do lavado de mans, ¿no? Eu unha cosa que me pregunto e que comentamos así moitos compañeros tamén é como vai modificar a nosa relación coas bacterias, por decirlo así, ¿no? Todos estes hábitos de higiene novos, ou polo menos descobramos unha nova conciencia co tema do coronavirus, ¿no? Porque nós o que estamos vendo é que, por exemplo, o tema de uso de máscaras, lavado de mans, ademais de evitar a transmisión do coronavirus, está modificando tamén como se transmiten outras enfermidades, tamén bacterianas, e que estamos vendo diminución de determinadas enfermidades grazas a este tipo de procedimentos. O que pasa que tamén estamos un pouco preocupados por cuestións que teñen que ver ás veces tamén co tema da inmunidade, ¿no? O sea, ata que punto extremar a higiene vai ser igual bo para unhas cousas e malo para outras. Entón, queríamos tamén que nos faláramos un pouco deste tema. Sí, a verdade é que eu creo que é algo que se está a preguntar moita xente, que están a estudar os posibles efectos, porque claro, unha pandemia como esta non soe ocurrir, entonces non temos claros cales van a ser os efectos. Polo que estiven lendo, os científicos pensan que o uso, o abuso que estamos a facer do xel hidroalcohólico sí que pode ser un problema, porque ao fin e ao cabo ti estás botando xel hidroalcohólico nas mans prácticamente cada vez que entras nun supermercado ou nunha tenda ou nun bar tens que botalo, entón sí que estás afectando as bacterias das túas mans e podes estar xerando resistencias porque non vas a dar matado todas esas bacterias. Entonces sí que nese sentido aconsellan que se podes, claro, se as circunstancias o permiten, lavar as mans antes que botar xel. Porque digamos que o lavado de mans non é tan agresivo, porque o que ti fas co xabón é desprender, digamos, as bacterias, pero non as atacas directamente. Entonces, se elas non se ven atacadas, digamos, pois é máis difícil que vayan a xerar resistencias. Matas o malo, pero tamén o bo que di aquí Marta, que lles dicían a eles. Claro, sí, tamén. En canto a exposición aos xermes que dices que pode ter implicacións no sistema inmune, non lín nada deso, entonces o mellor meto a zoca. Pero eu creo que polo que estiven lendo da microbiota, da importancia da microbiota, normalmente os pasos fundamentais da adquisición da microbiota prodúcense nos 3 primeiros anos de vida. De xeito, a partir dos 3 anos, cando un neno ten
4 anos xa se considera casi que ten unha microbiota de adulto. Entonces, nese sentido, eu estaría máis tranquila porque eso, o que máis influe na nosa microbiota, digamos, o que é a base da nosa microbiota sería a forma que temos de nacer, se é un parto vaginal ou por cesárea, a leite se é materna ou artificial. Logo tamén é moi importante se vives ou non con mascotas, o cal fíxome bastante gracia. E iso é o que máis influe máis ou menos. Bueno, se tes algunha enfermedade grave de pequeno e se tomas antibióticos cando eres moi pequeno tamén influe bastante, pero digamos, eso é a grandes rasgos o que máis vai influir na túa microbiota. Xa cando és adulto hai outras cousas que van influindo, como a alimentación, que é esencial, pero bueno, eu creo que eso co das mascarillas e tal, nese sentido creo que podemos estar máis tranquilos. Entendo que para a microbiota, entón, mellor parto natural, mellor leite materno e mellor can. Eso xa o deixo a gusto do consumidor. Aí non me meto nesa loita. Estamos aí en tortilla con ou sin cebola, pasar o ferro, non pasar o ferro. Vamos a abrir o melón de can ou gato? Oxe en María Vermella? Faremos unha enquisa se queres. Cantos máis animais, mellor, porque a exposición vai ser diferente. Vale, o sea que isto que nos decían a nos de pequenos sempre de que cando xogábamos cos cans e tal, que non, pois agora resulta que sí, non? Sí, a ver, tamén... Bueno, sí, con... Tampouco hai que ser exagerados, xeito. Pero bueno, sí. Unha boa exposición aos xermes está ben. Da mascarilla, isto xa é unha cuestión persoal. A min pasoume que hai uns meses saíume como unha reacción nun lado do nariz e cando consultei ao médico, todo isto por teléfono, por suposto, díxome que podría ser unha reacción alérxica causada por algún tipo de bacteria. E digo eu, pero a ver, que bacteria pode haber nunha máscara se eu teño a pel limpa? Pode haber algunha bacteria que teña xa na pel, é dicir, porque lóxicamente temos bacterias, que reaccione negativamente a tapar nese momento a cara e a que non transpire ou algo? Sí, a ver, pode ser que, por exemplo, ti cando tes acné, eso é cousa das bacterias, entonces, ti por moito que laves a cara, sempre vas ter bacterias. Entón, sí que pode ser que o ter a mascarilla posta co aire de respirar ou así estes proporcionando un hábitat moito máis comodiño para crecer ben, calorciño, sabes? Entonces, pois pode ser que sí, que algunha diga, esta é a miña, voulle dar duro. Entón, sí que pode ser. Porque as bacterias nese sentido son moi aproveitadas, elas están ali tranquilamente, entonces cando atopan o seu momento, pois a veces vanse un pouco de madre. Pero é que son moi espabiladiños, a verdade. Sí, de feito, os dermatólogos xa están falando de mascacné, o sea, de xente que non tiña acné previamente, pero que nas zonas de contacto coa máscara, que característicamente son como por aquí, ¿no? Pelas narinas e tal, e ás veces tamén aquí nestes plegues que se nos fai, no surco nasogeniano, que se chama, aparecen lesións acnéicas porque, claro, os estafilococos aí cutáneos van ao seu agosto. Claro, e as bacterias, la verdade, están moi ben feitas a aproveitar o seu momento. Por eso son tan boas no que fan. Claro, e despois que, de alguna maneira, a máscara, precisamente porque está impedindo que pasen tantos microorganismos como tamén outros axentes da polución, a máscara por fora e nos bordes sí que acumula bastante suciedade, bastante porquería do ambiente. É dicir, porque esa é a súa función realmente. Por iso tamén é tan importante cambialas con periodicidade, non facer a cochada de levar sempre a mesma máscara unha semana seguida, estas cousiñas. Claro. Sí. Pois non sei que máis tiñamos por aí, Iria, porque... Bueno, falando de máscaras e de facer cochadas. A mí é unha cousa que me preocupa moito, porque ademais é unha cousa que non dou controlado. Co tema do coronavirus, o do lavado de mans sí, o da máscara sí, tal. Pero
unha cosa que está tamén moito así nos medios de comunicación e que a min cada vez que o escoito dame así como un pouco de repelús, é o tema de que a superficie do móvil é a que máis bacterias contén de todas as que estamos en contacto, incluídas cousas como o váter por dentro ou o chan, non? Entón, eu quero ter unha información rigorosa e científica sobre este tema. A ver, o do móvil é bastante complexo, porque a verdade, se o pensamos ben, o móvil vai con nos a todas partes. A todas. Claro. E claro, vai recollendo todo o que haxa por aí. Entonces, de feito, hai un divulgador que a veces fai experimentos que son moi sinxelos, pero que son moi vistosos, e un deles era cun váter aberto, puxo placas Petri no chan a diferentes distancias. Tirou da cisterna e sembrou as placas a ver que crecía aí. Bueno, hai cousas que a veces é mellor non saber, pero eu desde ese momento sempre, antes de tirar da cadena do váter, eu sempre pecho a tapa. Que horror. Vale. Sí. Foi algo que quedoume bastante grabado na miña mente. Entón, claro, imagínate, se ti tes o móvil... De feito, creo que, por exemplo, en algúns centros comerciais hai como unhas tabliñas para poñer o móvil de lado do váter. Creo que en Cancelas. Non sei se en Cancelas. Nunca mirei, non sei. Creo que en Cancelas na planta onde están os cines había como unhas cousiñas así para poñer o móvil. Pois habían estar vos tamén. Entonces, claro, ti levas o móvil a todas partes, os baños, a cociña, por exemplo, un sitio onde se acumulan moitísimas bacterias é na valleta ou no estropaxo. Aí flipas o que podes atopar. De tanto. Sí. Entonces, claro, e logo tamén, por exemplo, o móvil, que lle prestas o móvil ao... Normalmente, porque sí. Moita xente moito máis do que podería parecer. Claro, que podes estar aí tirando, igual estás lavando os pratos cunha cantidade de bacterias. Sí, ademais, ten en conta que as valletas son o sea, están húmedas a maior parte do tempo. Claro. E as bacterias o húmedo... Están encantadas, claro. ¿No? Están, claro, é o sitio perfecto. Sí, mira, por aquí lo hablas tamén, que é verdade, que tamén se decía dos teclados, dos ordenadores. Sí, claro, ti estás tocando aí, e para lavalo, bueno... Había un estudo mítico que decían que era máis seguro lamber a taza do baño que un teclado. Sí, creo bueno, ben. Eu prefiro non facer ninguna das dúas. Pero... No, está claro. Sí, e de todas maneiras, no teclado vale que estás continuamente manipulando, ¿no? Pero o móvil, o sea, este xesto tamén, ¿no? Xa. O sea, claro, estás restregando, ademais estás restregando todas as bacterias. Sí. Como a xente, por exemplo, imagínate, tamén dicen que pode ser un foco de infección, porque ahora está moi de moda falar así, entonces vas a estar escupindo a toda a pantalla, se ti lle pasas ao teu móvil, dices, mira que vídeo máis interesante, o compartes. Por exemplo, se ti tes coronavirus, o máis probable é que lle estés pasando o coronavirus ao do lado. Sí. Eu, sobre todo, antes da pandemia, claro, agora xa non o fago por diversos motivos, ¿no? Pero antes da pandemia, que casi sempre levaba o maquillaxe ou algo, ¿no? Moitas veces, claro, quedaba a pantalla do móvil manchada con marcas de maquillaxe e eu facía así. E agora penso, digo... O sea, pero que, claro, a marca da maquillaxe era visible, pero realmente, claro, sin maquillaxe, cando estás poniendo na cara, tamén estás traspasando todas as bacterias que tes na cara como por todos lados, e ao revés. O sea, estás falando así e despois estás te poniendo o móvil na cara. A ver, eso, ao final, é cousa túa, pero claro, se o deixas a outra persoa, se o tes no baño ou cando tiras da cisterna e sai por aí todo voando, esas cousiñas. A veces... Sí, Didi. Que a veces é mellor a ignorancia. Hai cousas que a ciencia... Hai misterios que a ciencia non debe resolver. Non. Sí, está claro. E a verdade é que dende marzo do ano pasado penso que nunca tanto limpei o móvil. Vamos, o que pasa é que era esta paranoia, non? De estabas fora... utilizabas o móvil, aínda que lavaras as mans fora, no traballo, o que fora,
volvías a casa, limpabas o móvil e na casa como que xa non había problema, non? Bueno, Sí, o coronavirus. da igual, aparte nestas pantallas dos móviles actuais ti podes coller simplemente con que haxa un pouco de luz sabes que ten por callaga, se o tocaches, aínda que as mans as teñas máis ou menos limpas. Entón, iso, o móvil ou os teclados ou todo o que toques sempre van a estar cheos de bacterias, é inevitable, porque o estar en contacto seguido con eles. Claro, se non imagínate pois no bus onde as asadeiras do bus ou os carritos do súper. Claro. Bueno, ahora a mellor un pouco menos se a xente aínda está a botar o xel hidroalcohólico aínda un pouco menos, pero ou o metro, imagínate. No metro, claro. E que todos os protocolos que viñeron coa pandemia dan para pensar como vivíamos antes. É dicir, que pouco precavidos éramos, pero o que decías ti antes, Andrea, de vivir na ignorancia, que tranquilidade. Pois sí, a verdade é que a veces a ignorancia é un puntiño. Mira, unha cousa interesante que lin... Dime. Non digo que non é unha pregunta, pero este comentario que de Lolas tamén, que di que hai un estudo mítico... Perdón, este foi o que cliquei antes, non era eso. Era o dos cans, que agora non o vexo. Gustalle iso, a discusión dos cans e os gatos. Sí, eu penso que... Non, era porque eu tamén o escoitei moitas veces que o que che decían os vellos de que o cuspe dos cans ou posiblemente as bacterias da auga dos cans tiñan como un certo poder antiséptico. Non sei se isto ten algún sentido. Eu sabía co mítico de te fas unha herida e a lambes. Sí. Porque, a ver, a saliva sí que ten algúns compostos que son antimicrobianos e enzimas e así que degradan. Entonces, bueno, pero non sei ata que punto... Tamén, a boca tamén ten moitas bacterias, entonces claro. As galiñas que entran polas que saen, entón non teño moi claro. Tamén decía aí o comentario que estábamos falando antes de soprar as candeas das tortas e logo comer todos delas, claro. Eso é algo común. Sí. Pero podes botar aí o cuspe e logo comeslle o cuspe outro no anco de torta que che toque non che importa. A ignorancia é un ben moi importante. Vale, pois non sei se hai por aí alguén que queira facer algún comentario a maiores, senón imos pechando. Eu me estaba lendo aquí que na pregunta esta dos microbios no teléfono e na taza de váter e tal, que é unha pasada que o estudo este que se fixo en Estados Unidos que decía que máis do 80% das persoas que emprega o móvil mentres está no retrete. É dicir, se todo o mundo vai ao baño co móvil, pasa o que decía Andrea do de poñer as placas Petri por ali e atopas todo iso, bueno, eu creo que é un motivo suficiente iso como para empezar a deixar de levar o móvil a sitios como os baños. Pois sí, curiosamente, podes máis ou menos identificar, se tes un móvil e identificas a microbiota ou podes emparellar o seu dono. Iso é moi interesante. Terán menos defensas no futuro, non sei a que se refire. Mira, pregunta aquí. As persoas novas que viviron a pandemia terán menos defensas no futuro? Polo tema este de lavado de mans, xel hidroalcohólico, máis desinfección. O sea, inmunizaránse menos contra patóxenos ambientais normais? Pois podería ser, pero bueno, o que te dicía, eu como a maior parte ven do nacemento, da leite materna, entón, bueno, mellor os nenos menos de 3 anos non sei creo que non tiñan que levar máscara, non? Non, creo que non. Creo que non, penso que non. Entonces, bueno, vai estar aí a cousa, eu creo.
O sea, sería moi interesante de investigar, a verdade. A ver se prevén infeccións ou ao revés, se a estar poucos postos, pois se ten efectos prexudiciais. Pero bueno, normalmente o que máis efecto ten na microbiota é o que tes na casa, entonces aí, pois, igual non moito. Claro. Esperemos que non, vamos. Sí. Vale, pois nada, por ir pechando, non sei, Andrea, se queres facer algún comentario que se che quedara a maiores sobre algún destes temas, ou senón, se queres facer algún tipo de promoción, algo que esteas facendo. Pois non, a verdade é que agora estou nunha situación persoal, unha crisis, medio crisis vital así, entonces estou un pouco paradiña. Non teño así moito que anunciar. A verdade é un prazer falar con vos, que sí que sodes uns referentes, a verdade. Que graciñas por convidarme aquí a convencer a xente de que as bacterias molan. Pois nada, moitos parabéns o primeiro polo embarazo, que non cho dixemos ao principio, que eu teño que dicir que bueno, un pouco o que comentaches hai uns meses, cando foron as xornadas de Twitch en galego sobre o 8M, e comentaras un pouco así a túa situación, quedei un pouco non, moi impactado co que contaches sobre a situación que tiveches que vivir estando xa embarazada e a restricción aquela do contrato e demais. Entón, nada, dende aquí nada máis que moitísimo ánimo e todo apoio para que o primeiro que vaya todo ben, non sei se xa sabedes ou se aínda hai de esperarse se é neno ou nena, se iso... Sí, xa falta pouquiño. Xa falta pouco para... Sí, un mes e medio máis ou menos. Ah, vale, perfecto. Entón xa estamos rematando. Pois é todo genial e a mí Sí. pareceme super importante tamén visibilizar este tipo de situacións e denuncialas, non sei o caso. Sí, a verdade é que parece mentira que aínda estemos nestas cousas, pero bueno, eso eu o contei máis que nada para que a xente sepa que aínda pasan, porque a universidade non o vai admitir, a xente fai como se non pasase ou se a culpa fora miña, ou, sabes? Entonces, bueno, pois para as novas xeracións que sepan o que se teñen que enfrentar para que se lles pase, pois sepan reaccionar, porque a min pasoume a verdade que foi un palazo tremendo, porque claro, eu levaba no laboratorio 10 anos. Claro. Entonces, sabía que é algo que non entraba nos planes, na planificación do laboratorio, evidentemente, e habría que reaxustarse, pero non pensaba que me invitaran a irme á miña casa. Xa. Lógicamente. Que moi forte, o que contaches é moi forte. Creo que está aí lanzando Bea a ligazón desa charla do 8M. Se aínda non a mirastes, facedeo porque está moi ben, polo que estamos falando, do que conta Andrea e tamén o resto das persoas que estiveron nela. E bueno, nada máis. Agradecer outra vez a Andrea que viñera por aquí pola Balea Vermella a contarnos que as bacterias molan, a deixarnos así un pouco preocupados co tema das superbacterias e a ver se dende os laboratorios se lle pon solución a curto e medio prazo, polo menos, para que non nos vexamos envoltos nunha crise sanitaria tan grave como a que estamos vivindo agora mesmo. A ver se o goberno toma nota desta. Mete aí, sobre todo que meta os cartos que ten que meter e que planifique, evidentemente. Pero
nada, iso, que mandamos agora as redes de novo de Andrea para que a sigades por ali. Recordade que @cienciamiúda e nada máis. Moitísimas grazas de novo, Andrea, e que vaya todo xeñal. Emprazamos a que volvas por aquí despois do verán, que sigamos falando sobre bacterias e que nos sigas ampliando un pouco o da túa tese, que me parece que é un tema moi interesante. Graciñas a vos polo convite.